Tenemos pues el honor de hoy tener con nosotros a la directora general de Trabajo, Economía Social, doña Carmen Bouso, y a don Fernando González Abeijón, su director general técnico de planificación de ISCA, ¿no? Y es un tema muy importante cuando nos llamaron para hacer esta presentación para Bayona y yo creo que para toda la costa gallega, ¿no? Fundamental, y creo que es bueno que haya campañas de promoción del uso del chaleco, y lógicamente pues estamos en unos momentos a nivel general, pero que siempre pues hay accidentes y demás, fundamentalmente dirigidos, como decimos, al mundo del trabajo, pero que a veces también a otro tipo de actividades también sería extensivo, ¿no? Gracias a todos por estar aquí hoy en esta presentación da nova campaña do Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral sobre sensibilización do uso dos chalecos salvavidas que está dirixido especialmente aos traballadoras e aos traballadores do mar. Como todas as campañas que realiza o ISGA, se enmarca lóxicamente no plan de actividades que para o ano 2015 ten aprobado a Comisión de Goberno do ISGA e que é froito, ademais, do consenso da concertación entre a Administración e os axentes sociais. Este plan de actividades do ISGA para o ano 2015 conta con un programa específico de prevención de riscos laborais no sector do mar que pretende esencialmente dúas cousas: mellorar os hábitos de traballo destes profesionais e implantar a conciencia da necesidade de prevenir os riscos laborais. Esta campaña que hoxe se presenta, ademais de marcarse no plan de actividades, é continuidade de outras actuacións que en materia de información e de sensibilización está permanentemente a levar ao ISGA. Cabe destacar, e gustaríame destacar neste sentido, dous programas como son o programa Segumar e o programa Vixía, especialmente o programa Vixía porque é unha novidade no Estado español e que pretende na mesma liña trasladar ao sector pesqueiro, aos traballadores do mar, a mentalidade de prevención de riscos laborais cara a mellorar os hábitos de traballo. É especialmente importante neste programa Vixía os que se denominan equipos de control especializados, que están integrados por un inspector de Traballo e Seguridade Social e por un técnico de prevención de riscos laborais do ISGA, e que van a bordo das embarcacións e fan nesas embarcacións un control das condiciones de seguridade e saúde laboral. Pois enmarcada a campaña que hoxe se presenta, transmitir que esencialmente consiste en repartir material informativo que os vedes aquí, dípticos e cartéis, nos que esencialmente se traslada aos traballadores e ás traballadoras a importancia de utilizar os chalecos salvavidas, a importancia de coñecer cal é o chaleco salvavidas adecuado en función das distintas circunstancias que poden concurrir, e a importancia de coñecer a adecuada utilización dos chalecos salvavidas, porque, inda que parezca mentira, non todo o mundo sabe utilizar ben e poñerse un chaleco salvavidas. Que se pretende con esta campaña? Pois, evidentemente, mellorar as condiciones de seguridade e de saúde laboral, evitar a sinistralidade laboral no sector da pesca, especialmente os accidentes mortais, particularmente por afogamento. Indicar neste sentido que a tendencia da sinistralidade laboral no sector do mar está sendo positiva dende o ano 2008. En concreto, no ano 2014 se produxeron 20 accidentes laborais mortales, dos cales 17 tiveron como causa o afundimento. Desos 17, 13 se produxo por afundimento da embarcación e 4 por caída ao mar. No ano 2015 xa temos melloradas estas cifras. No período que vai de xaneiro a xuño deste ano 2015, os accidentes laborais mortais que no sector da pesca se teñen producido son 5, o que permite unha positiva comparación co mismo período de tempo do ano 2014, onde os accidentes que se tiveran producido foran 14, o que significa
un descenso dos accidentes laborais mortais de máis do 64%. É certo que esas cifras positivas ao ISGA non lle son suficientes, porque toda a política de prevención ten un objetivo claro que é a sinistralidade cero. É por eso que seguimos a traballar en continuas campañas como a que hoxe se presenta. Fundamentalmente, como dixe, distribuir material informativo no que se traslada aos traballadores do mar. Por que se debe usar un chaleco salvavidas? Por que se debe utilizar un dunhas determinadas características e non doutras? Por que se debe usar o chaleco salvavidas na cuberta da embarcación mentre se faena, o que é especialmente importante, cales son as condicións adecuadas de uso e de mantemento, e, por suposto, cale o método correcto de utilización do chaleco salvavidas. Vanse a distribuir máis de 11.000 documentos con todas estas indicacións. Esta distribución vai a ter lugar en distintos puntos do Concello do Litoral Galego, especialmente nas casas do Concello, nas confradías de pescadores, nos centros de saúde, nos centros de formación profesional con estudos da rama marítimo-pesqueira, nas casas da cultura, nas lonxas, peixerías, mercados e supermercados, nas farmacias e nos establecementos de venda de material de pesca. Esta campaña, ademais, vai a ser complementada pola realización de 18 cursos prácticos de prevención de riscos laborais no sector pesqueiro, no que se vai a incidir na axeitada actuación en caso de accidente en adecuada utilización dos métodos de prevención e de salvamento. Destos 18 cursos, 8 xa se teñen celebrado en Porto do Son, Outes, A Pobra do Caramiñal, Boiro, Vila Nova de Arousa, A Illa de Arousa, Xove e Cariño. E participaron un total de 93 alumnos e alumnas. No segundo semestre deste ano estarán a realizarse as seguintes edicións destes cursos prácticos, estando previstas nos concellos de Muros, Ribeira, Aguarda, Souto Maior, Laxe, Camariñas, Ogrove, Cambados, Cedeira e Burela. Incidiráse na vertente práctica de axeitada utilización de todos os métodos de prevención e de salvamento con un recorrido polas propias cubertas dos barcos de pesca para poder coñecer onde están estivados, onde están ubicados todos estos instrumentos, para coñecer a súa adecuada utilización de todos e cunha práctica ademais do abandono de barco e subida a unha barca salvavidas dende a auga. A maiores destos cursos prácticos e como complemento desta campaña para tratar de evitar a sinistralidade no sector de pesca, se van a seguir elaborando material informativo de sensibilización. Fundamentalmente, unha nova obra da colección Os Lembras do ISGA, Pesca, no que de novo se incide na axeitada utilización de todos os métodos de protección e de salvamento e que será complementada por unha edición audiovisual e tamén se realizarán as fichas de investigación sobre os accidentes de traballo e as enfermidades profesionales. Consisten esencialmente en 4 epígrafes moi importantes nos que se describe cal é a actividade que se está a realizar cando se produce o accidente de traballo e a enfermidade profesional, cal é o accidente de traballo e a enfermidade profesional que ocurre, como se produce e as razóns polas que se produce e cales serían os métodos adecuados para evitar este accidente de traballo e esta enfermidade profesional. De novo, insistir que o que se pretende, o que se seguirá pretendendo sempre, a pesar da tendencia decrecente, é reducir a sinistralidade laboral. Nesa liña estamos. Existe, dende o ano 2009, un pronunciado descenso dos accidentes de traballo, dos accidentes laborais en todos os sectores. En concreto, e do total de accidentes laborais registrados en Galicia, dende o ano 2008, o descenso é superior ao 58%, o cal significa que entre todos somos quen de ter evitado un de cada dous accidentes laborais. En concreto, no sector pesqueiro, a diminución ten sido superior ao 10%, e como xa dixen, ademais,
esta tendencia favorable sigue a existir no ano 2015 con respecto ao ano 2014, donde os accidentes laborais teñense reducido ou diminuído en máis dun 21%, máis dun 19% respecto dos accidentes leves, máis dun 30% respecto dos accidentes graves, en canto aos accidentes mortais no sector da pesca, máis dun 64%, pasando, como dixe, de 14 no mesmo semestre do ano 2014 a 5. Continuaremos, ademais, no ISGA a profundizar nesta tendencia mediante a aprobación da Estrategia Galega de Seguridade e Saúde Laboral 2015-2020, que dará continuidade a estrategia xa aprobada no seu momento para os anos 2011-2014. Tamén estamos en fase de elaboración, xa foi trasladada aos axentes sociais, de maneira que, estando en período de alegacións, estimamos que a aprobación final será tamén froito do consenso da concertación cos axentes sociais, como é tendencia do ISGA. E terá, ademais, un mecanismo de revisión a fines do ano 2017, no momento en que se aprobe, para tratar de incorporar a esa estrategia todos aquelo que sea importante e que se teña vista dende a aprobación. En definitiva, para o ISGA é esencial que todos os traballadores e todas as traballadoras, en especial, en este caso, os traballadores do mar, coñezan cales son os peligros dos seus traballos, coñezan cales son os métodos que van a permitir evitar esos accidentes de traballo e se poida reducir a sinistralidade laboral. Evidentemente, é un traballo no que o ISGA seguirá liderando as súas actuacións, pero necesitamos a aportación de todos os axentes sociais, do sector privado, por suposto, dos medios informativos e dos traballadores e dos traballadoras, porque así acadaremos a nosa pretensión, que seguirá a ser cero accidentes de traballo. Esta campaña que hoxe se presenta é unha nova etapa. Esperemos que conduza aos mesmos resultados favorables desta tendencia que hoxe poño de manifesto. Así que moitas grazas a todos por escoitar esta presentación, que para nós é esencial e importantísima. Moitas grazas.